Bueno, boas. Espero que tomarades o café máis cargado que a mí, porque isto das charlas de pola tarde son máis duras. Os que estamos agora nesta sesión de tarde, en teoría, deberíamos de ser os que despois, ao rematar aquí, nos vamos a subir ao bus, vamos a ir ver a captación, vamos a ir ver a depuradora e a planta, a caldeira de Vila de Noia, de Astilla, de biomasa, que máis ten. Entón, bueno, simplemente eso, e despois ao final faremos a ruta. Estamos aí con Alfredo pendentes de si da zona do Vila de Noia vamos a baixar en bus ou... Ti que prefieres, Alfredo? Home, é que é mellor salir da Praza do Concello. Vale, pois baixaremos en bus tamén da Vila de Noia hacia o Concello. Os horarios que temos previstos, vale, despois xa veremos un pouquiño. Vai que vamos a dedicarlle agora unha hora e media a que aquí tanto os técnicos como os responsables das áreas nos conten o que vamos a ver, máis ou menos, ou como chegamos, cal foi o camiño de chegar o que vamos a ver. Bueno, nos van a comentar un pouco que eles entendan que mellor, en algún caso incluso nos van a enseñar algún cuadro de mando, bueno, non sei, cousas destas técnicas que eles saben, non? E unha vez que rematemos aí é cando vamos a sair. A previsión é que sobre as 8 da tarde teñamos rematada a visita para ir poder tomar as tapas, vale? Que tamén, os que vos queredes, pois tamén é unha cuestión importante. Eu non me lío máis. Por orden, a idea é que falara Iván, aparte de ser un técnico da materia, que traballa nunha consultora relacionada co tema do aforro enerxético, enxeñeiro, ten moita experiencia en isto, non traballa só en Carballo, traballa en outros moitos concellos de Galicia, e a idea é que nos fale un pouco do aforro enerxético, pero tamén de que foi o que se fixo aquí e que é o que vamos a ir ver, vale? No caso de Alfredo, é Alfredo Garrote, o arquitecto municipal, que ten moito que ver tamén na estrategia de mobilidade, en todo o tema de obra a nivel de novas rúas, aparcamento, bueno, toda a estrategia de mobilidade a nivel urbanístico. Vaise nos unir Maite, que é a técnica de turismo, porque eu creo que hai unha acción moi interesante ligada a toda a mobilidade e as accións urbanas, que é todo o tema da arte de derrubando muros con pintura, que é un proxecto que foi pioneiro xunto con algún outro concello, pero que ahora mesmo o estamos vendo en outros moitos concellos, non? E despois, Facal, que é o técnico municipal, xunto con Benigno, que é o responsable de Gestagua aquí en Carballo, nos van a falar un pouco tamén de certas accións que seguro que son menos vistosas para a poboación, pero igual de importantes, non? Que son aquelas cousas que están enterradas, aquelas cousas que se fala de eficiencia, de millóns de euros que se levan invertido en no chamado desde hoxe ciclo, que aprendín isto de ciclo integral da auga, non? E que, bueno, nos comentarán un pouco aquelas cousas máis importantes, supoño, porque non vai dar tempo a todo. Xa sabedes que eu estou aquí para... Bueno, entón, Iván, se te importa... Importar que importes, a min casquetaches empezar. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer neste caso a Gestagua, como non ao Concello de Carballo, pois por organizar este evento, estas dúas jornadas que versan e que están versando sobre un concepto amplo que é a sostenibilidade, non? No que ten cabida pois os residuos, o auga, mobilidade e eficiencia enerxética. A min tócame, por de formación profesional, falar de
eficiencia enerxética. Si é certo que mañán profundizarei máis no tema, sobre todo no tema do alumeado público. Probablemente mañán sí que faga moita máis énfase neste tema. E hoxe vou non focar un pouquiño sobre o que vamos a ver, non? Pola parte da eficiencia enerxética do que vou a falar, realmente son dúas cousas. Principalmente vamos a visitar, como ben decía Manolo, as instalacións do pabillón Vila de Noia, da zona deportiva Vila de Noia, no que se instalou no ano 2013 ou 2014, creo que foi, unha caldeira de biomasa de astilla, non? Hacha, como concepto máis descoñecido. Pero tamén aproveitando que vamos a estar, como ben dixo Alfredo, se empezamos dende a praza do Concello, vamos a dar un pequeno paseo polo casco urbán. Teremos a oportunidade de ver, a máis probablemente a mellores desa hora xa podemos incluso ver acesas o alumeado público, non? Que eu creo que a medida estrela do Concello de Carballo dos últimos anos en canto a eficiencia enerxética. E digo que a medida estrela, unha por custo, obviamente, estamos a falar que era unha inversión de máis de 3 millóns de euros nunha modalidade de contrato ese que mañán profundizaremos. É a medida estrela porque o Concello de Carballo foi pioneiro en Galicia nesa modalidade, non? A parte de ser o primeiro Concello de Galicia que cambiou o 100% do seu alumeado a LED, foi o primeiro Concello de Galicia, ademais, que o fixo baixo a modalidade ese de empresa de servizos enerxéticos, non? Unha cosa que mañán falaremos. Por iso digo que, mentras vayamos facendo ese paseo, podemos ver un pouco como está ese alumeado, destacar que, ademais, é un alumeado que xa está en torno preto dos 9 anos de vida, non? O sea, digamos que xa están nos últimos anos de vida útil, no que xa dende o departamento, dentro da oficina técnica e cos técnicos, pois Facal e Maseu xa temos falado en algún momento de que facer cando remate ese contrato, non? Porque, quer dizer, parecenos que é algo novidoso, LED é algo novidoso, pois Carballo xa leva 9 anos con eso, non? O que dicía, eu creo que a mellor maneira de explicar o que se fixo neste caso co tema da biomasa é velo in situ, non? Vamos a visitar unha instalación deportiva que consta de pabillón con gimnasios e demais, é unha piscina que ademais agora dende a última reforma ten unha pequena zona de jacuzzi e demais. No seu momento, nun estudo enerxético que se fixe no seu momento, máis aproveitando unhas axudas, creo que foron do INEGA, decidiuse non cambiar a situación actual, senón que se instalou unha nova caldeira para evitar o uso do gas que temos en Carballo, non? Con un agravante, en Carballo non temos gas natural propiamente dito, senón que estamos a utilizar un gas canalizado, pero un gas licuado de petróleo. É un propano que o rendemento enerxético é moito menor, non moito menor, é menor que o gas natural que coñecemos nas nosas cidades, e ademais a un precio superior ao gas natural, non? Entonces, se facemos un estudo rápido enerxético, neste caso das caldeiras, a conta é moi fácil. O kilovatio hora de biomasa de astilla é a metade que o kilovatio hora do gas licuado de petróleo que dispoñemos en Carballo, non? Entón, eso xa nos dá unha dimensión do que se iba a facer e do que se fixo, non? Claro, o tempo de retorno son relativamente rápidos. Estamos a falar dunha instalación como unha piscina municipal que funciona prácticamente os 7 días da semana, non 24 horas, pero moitísimas horas. O fin de semana, aunque pareza que non ten uso porque hai menos usuarios, é mentira, porque son instalacións deportivas que teñen moito uso polas entidades deportivas do Concello, que sempre hai partidos, hai competicións, hai moitísimas cousas, non? Entonces é unha instalación que cunha gran demanda enerxética. Estamos a falar de máis neste caso de Vilar de Noia, e a de Carballo Calero ten un consumo tamén moi parecido, de Froita Caldeira son iguais, de máis de 1.600.000 kWh, non? En términos de enerxía final.
Entón estamos a falar de altos costes enerxéticos. Estamos agora mesmo con a actualización de precios, estaríamos a falar que a Astilla sale aproximadamente, é certo que nós temos un contrato de suministro, pero en términos xerais, segundo o INEGA, a Astilla está aproximadamente a 4 céntimos o kilovatio hora, mentre que o gas licuado de petróleo está a 8 céntimos, non? O que dicía, estamos a metade do custo. Entón, pensade que máis de 1.600.000 kilovatios hora a metade de precio, non? Optouse por unha caldeira de biomasa de medio gigavatio, de 500 kilovatios, que ten un rendemento aproximado do 81%, non? Ademais, bueno, da casualidade que, sobre todo esa caldeira, vamos a ver, eu creo que unha moi boa situación física, non? Que está nun patio contiguo á propia piscina e ao propio pabellón, é un patio do colexio Fogar, que está na mesma zona. E ademais aproveitou ese espacio, fixose un caseto de obra para albergala. Iso permite ademais ter en paralelo, por decirlo de alguma maneira, o seu depósito con un tornillo sin fin que abastece a Astilla, non? Volvo a decir, non quero dar maior explicación porque a mellor maneira de entendelo é ver o que ali temos, non? As caldeiras de propano, como ben dicía antes, non se eliminaron, senón que quedaron como reforzo ante posibles averías ou o que sexa. O consumo de propano representa apenas un 1% en kilovatios hora con respecto da Astilla, non? Está cubrindo momentos moi puntuais, pois ou ben cando se atasca o tornillo sin fin, ou podemos quedar sin material, que no meu caso, bueno, para evitar calquera contingencia, non? Quedaron as dúas caldeiras e funcionan alternativamente cando se xa preciso, tanto no Vila de Noia como no Caraballo Calero, non? Pouco máis, mañán sí que xa profundizarei máis no tema do alumeado público. A grosso modo aquí cambiáronse en torno aos 7.500 puntos de luz, non? Para que unha idea da magnitude do contrato de obra que se fixo no seu momento, non? Naquele momento estaba valorada esas inversións en 3 millóns de euros, que hoxe en día probablemente non sea moito máis alto, porque sí que é certo que a tecnoloxía foi avanzando e os precios tamén se foron estabilizando, non? Pero levámonos a un contrato de empresa de servicios energéticos que, repito, profundizaremos moitísimo máis mañá, porque ademais, bueno, eu como técnico son un claro defensor desa modalidade, José como técnico municipal tamén. Coincidimos en varios sitios, fomos visitar outras instalacións non fai moito a outras comunidades para ver como funciona ese modelo, non só no alumeado público, senón nos edificios municipais, non? Pois, como dicía, eu tampouco me quero estender moito máis, depois sí que é certo que cando besamos a instalación vades entender todo a magnitude da caldeira ou de que o está a facer. Eu creo que daqui o que temos que quedar con número é que o Concello, dende que instalou esa caldeira, está a aforar un 50% da enerxía térmica dunha piscina, dun pabellón que ten moitísima actividade, non? Creo que é a idea. Como se o número que me quedaba, creo que a inversión no seu momento estaba en 200, creo que se licitou en 260.000 euros toda esa caldeira, a súa instalación auxiliar, pero xa digo que tampouco, que a instalación auxiliar tampouco necesitaba unha excesiva inversión, porque se aproveitou ou se está a aproveitar toda a instalación que tiñas a propia piscina, non? Nada máis, se tedes algunha pregunta, repito, creo que mellor é despois cando o visitemos, poden salir moitísimas dúdas. No canto do alumeado público, pois que vos fixedes cando seamos, porque vamos a ver diferentes tipoloxías na praza do Concello. Tedes a oportunidade de ver ornamentais, farolas tipo ornamentais con paneis retrofit, que se chama, que son prácticamente feitos ad hoc para cada situación. E despois a gran maioría do alumeado público fixose con luminarias que se chama tipo vial. Creo que casi todas están feitas con, que me corrisa o José Facal, creo que están feitas da marca de Socelec.
unha marca de recoñecida solvencia, que ademais no seu momento presentaban un rendemento maior de 100 lúmenes por vatio. Para que fagades unha idea, estamos agora, o fabricante móvense en torno aos 170 lúmenes por vatio, o sea que eu podo falar de un número moi bo, temos a experiencia en Carballo de acadar un aforro do 80%, en torno ao 80%. Imaginados que número podíamos acadar si ca tecnoloxía que temos actualmente, non? Entón, eu sí que animo a todos eses concellos e administracións públicas que teñen esa duda, que fagan a conta, que fagan un número rápido que logo obteñen beneficio e un tempo de retorno moi rápido. Nada máis, a todos gracias por asistir e calqueira cousiña, pois estamos á vosa disposición. Un pouco na outra parte que é a parte social, comentar sobre este feito que algo que sobre todo a técnicos e concelleiros lles pode preocupar, que é o tema da xestión do cambio, non? De aquí, pois efectivamente ao principio tamén se tomou unha decisión de eliminación de puntos de luz innecesarios en cantidade de vías rurais que non iluminaban a nada, vale? Houve aí uns pequenos rozamentos que se foi solucionando co tempo. E tamén que é unha xestión do cambio que a xente lle parecía que alumbraban menos, porque non alumbraban cara aos tellaos, que alumbraban cara ás rúas, e que a luz era blanca en vez de ser amarela. Hoxe en día non hai ningún tipo de problema, a xente sigue pedindo focos como sempre, quere que se arreglen como sempre, pero tampouco, digo, en canto á xestión do cambio, pois foi unha xestión de cambio normal dentro dun proceso de cambio importante como é cambiar todas as luminarias de todo o concello. Alfredo? Bueno, boa tarde, súmome aos agradecementos e a benvida do meu compañeiro Iván. Eu simplemente vos vou contar un pouco. Eu tiña preparado unha doble actuación, porque andivemos que onte si íbamos a sair, despois que si non íbamos a sair e tal, e tiña preparado unha intervención con unha serie de, bueno, unha especie de pequena ponencia que non teño comigo porque me quedou no Concello. Entón, pero bueno, si teño as imaxes e sobre todo o xeto da visita, que tamén me vou centrar un pouco porque parece ser que ao final sí que vamos a facer, e poño sempre esta imaxe casi sempre cando facemos algún tipo de comunicación e tal, que é unha imaxe do Carballo dos anos 40 e pico por aí, non? Cando Eugenio Carré Aldao nos anos 30 por aí decía que era unha vila modélica. Despois, durante os anos 70, sobre todo 70 e pico, hasta 80, máis ou menos, sin planeamento de ningún tipo, a evolución é a que se ve. Un urbanismo pois desarrollista, salvaxe, baseado simplemente no que foi a partición de grandes propiedades para sacar única e exclusivamente un beneficio económico, despois houve planeamiento, etc. Pero, bueno, non vou entrar nese tema porque non é o xeto desta cuestión. O que imos a ver é isto, calé. De frenada, sí. Vamos a ver. A partir do ano, eu diría, de 2013 se produce un cambio de paradigma de mobilidade no Concello de Carballo. Anteriormente, durante o principio dos anos 2000, 2004, se fixeran algunhas intervencións que naquel momento se consideraban como un pouco emblemáticas, que se chamaban de humanización naquel momento. Foron tres actuacións en concreto, que foron unha na travesía principal do Concello, que casi ningún nos acordamos, pero que era de doble dirección. Unha rúa que, a veredes hoxe, unha rúa cunha sección bastante limitada, tiña doble dirección, beira rúas de 1 metro escaso, casi non se podía camiñar, peligro, había un tráfico polo centro do pobo bastante importante. Eu podo dicir, porque como levo aquí 28 anos, eu vivín esa época e me acordo do que era aquelo. De feito, había unha ordenanza nas normas subsidiarias antiguas que era de soportais, que era que como as aceras ou as beirarrúas eran tan estreitas, se pretendía crear un sobreancho cara ao interior das propiedades privadas para que a xente poidera circular. Houbera un intento
xa anterior a ese ano, ao ano 2004, que cando se fai esa intervención, de quitar esa doble dirección, creo que se montara, eu daquela non estaba aquí, pero se montara un follón impresionante, porque os comerciantes, sobre todo, con a interpretación que ainda se, nalgúnas, cada vez menos, pero ainda se mantén de alguma maneira, era que entenden, e hai moitos, insisto, que o pensan, que o paso dos coches por diante dos seus negocios é beneficioso, cando é totalmente o contrario. Bueno, como insisto, nese ano 2004, entre o ano 2004 se fai esa intervención e un par de dúas rúas que as veremos despois, que son Coruña e Hórreo, que se semi-peatonalizaron, non había o atrevemento naquel momento de peatonalizadas totalmente, de feito houbo bastante contestación tamén social a esas peatonalizaciones, etc. Despois hai un período importante se sigue urbanizando dunha forma habitual, pensando sobre todo no tráfico de vehículos, e no ano 2010 hai outras intervencións naquele momento un pouco máis importantes, son 6 en concreto, vinculadas ao famoso Plan E de Zapatero. Actúase na zona da Lagoa, que é unha zona así, xermen da vila, bueno, unha das zonas que era unha zona agrícola, que despois, a partir dela, creceu un pouco a vila, e tamén en outras unhas rúas que ímos a ver despois, esas actuacións tanto as de 2004 como 2010, que asímos a ver algunha delas, son actuacións que teñen ese carácter emblemático. Como se pretendía conseguir ese carácter emblemático? A través do emprego de materiais nobles, hai pedra, non sei que, etc. O sea, pretendían eso, son intervencións puntuais e singulares. No 2013, como digo, se produce un cambio fundamental. Dunha forma, a verdad, que bastante singular e casual, que o técnico, o ingeniero Facal, que está aquí, eu e máis o xefe de policía, non sabemos, eu non recordo moi ben por qué, imos a Vitoria Gasteiz. Porque ganou Ciudad Europea en 2012. Efectivamente, no 2012. Entonces imos a ver ali, aparecimos ali, deberon de alucinar cando aparecen 3 tíos dun sitio que se chamaba Carballo, que imagino que nin sabrían onde estaba, e bueno, pero a verdad que se portaron moi ben con nos, nos empezaron a enseñar unha serie de cousas, etc. Nese mismo ano 2013, descubrimos que existe unha rede que tamén hai que decir que se acababa de crear, que era o segundo congreso da rede de cidades que camiñan, nese ano era en Pontevedra, e hai que dicilo falando en claro, por afinidade política, imos alá, entonces se nos conoce como que empezamos a ver que existía outra forma de diseñar as vías públicas e a cidade. Ese mismo ano, foi en outubro, creo, de 2013, que imos alá, eu lle dixen á concelleira, que xa era Milagros Lantes, que está aí sentada, dixen, joder, isto ten moi boa pinta, por que non nos metemos nesta rede, porque podemos aprender moito, etc. Houbo un congreso aquí en Carballo, que era o foro, creo que se chamaba, Lorena, perdona por hacerte hasta allá, o foro de mobilidade e infancia, creo que se foi, que, bueno, que tamén empezou a haber certo intercambio de experiencias e tal, e eu penso que nese momento empezamos a traballar dunha forma máis ou menos consciente do cambio de paradigma ou do cambio modal de mobilidade que se necesitaba. Entón empezamos a facer unha serie de actuacións que veremos hoxe tamén algunhas. Vou irlle dando para diante, porque senón empezo a falar e non paro. O que pretendo, vamos a ver, isto o que imos a ver despois é un pouco estas mesmas actuacións. Por exemplo, esta é da primeira época, esta é a Rúa Coruña, poño sempre na zona me gusta cando hai unha imaxe que non temos de todas, evidentemente, pero si do pasado, porque eu sempre digo que isto é un ida e volta, non? A esquerda vedes como era nos anos 30 esta rúa, arriba como era nos anos 80, 90 incluso, 90 e pico, e despois o que na actualidade, non? Outra vista da mesma rúa, como, vamos, da imaxe que presenta na actualidade. Como vedes, estas son xa actuacións do Plan E, era arriba, e, bueno, unha rúa que é igual, ainda que non vou insistir nos nomes, é igual, Rúa Saúde, Rúa Lagoa, que é un pouco este rollo que nos gusta tanto do antes e despois.
ese no ano 2013, como digo, que se produce ese cambio fundamental que eu lle chamo a toma de conciencia, non? Empezamos xa a traballar, pero sabendo que existen, claro, ao asistir a eses foros, pois vimos outras formas de traballar. Pontevedra xa tiña unha trayectoria xa importante naquel momento, Vitoria o mesmo, e, bueno, empezamos a darnos conta que existen outras formas de traballar. Aí se fai un conxunto de actuacións, eu penso que 6 ou 7, entre 2013 e 2015, as teño apuntadas aí, pero, bueno, é igual, o número dá o mismo. Pero xa se actúa un pouco con unha... Siguen sendo actuacións bastante emblemáticas, pero xa actuamos con outro tipo de materiais. Non importa tanto a pedra o que a utilización do adoquín tal, senón o que a forma de actuar. Aquí, como vedes, xa empezamos a introducir dunha forma en todas as nosas actuacións a plataforma única. Houbo nese mismo ano, durante o 2013 hasta o 2017, houbo tamén unha experiencia moi interesante de accesibilidade universal con técnicos da ONCE, as típicas probas de xente en cadeira de rodas, a ver hasta onde, como se podían mover pola cidade, etc. E, bueno, aí se fan unha serie de actuacións. Esta foi outra actuación, esta Praza do Concello, que ímos a ver hoxe, foi unha cuestión tamén fundamental. Vedes a esquerda o que era isto. Circulación, aparcamento en espiña de pezas a dúas mans, contenedores de lixo, etc. E o que é na actualidade, non? A esquerda, o mismo, vista desde outro lado, pois, o sea, isto se produce un cambio de modal absolutamente fundamental. Estas son máis imaxes, isto sigue sendo en torno de... Isto son zonas que imos, claro, como non sabíamos se íbamos a poder visitalas de feito ou non, fixemos un percorrido en imaxes, non? Isto tamén, bueno, esta outra actuación tamén moi bonita e moi emblemática, que é a zona de Martín Herrera, o que era, bueno, sempre hai un pouco bueno, no ano 2017-2019 hai, baixo o meu punto de vista, insisto, estes cambios, estes fitos, é unha cuestión da miña cosecha, non é nada que se fixera dunha forma, son os pasos que eu vexo, o sea, aqueles primeiros antecedentes, despois esas actuacións xa máis ou menos planificadas, basadas en outras experiencias xa coñecidas e que funcionaban. No ano 2017 eu lle chamo a época, o período 2017 a 2019, que o momento da institucionalización destas actuacións. Afrontamos uns traballos que lle chamamos, se pon aí, elaboración da estrategia de mellora e xestión do espazo público e da mobilidade do Concello de Carballo. Non lle quixemos chamar Plan de Mobilidade Urbana Sostible dunha forma absolutamente consciente, pola acepción que tiñan naquel momento os PEMUs que había, en moitos casos eran plans de tráfico, simplemente. E nós queríamos ir un pouco máis aló, queríamos, basado neste cambio modal de mobilidade, e a mellorar de alguna maneira o que toda a escena urbana. Hai unha experiencia que comentábamos hoxe aquí, comentaba con un compañero que está aquí, que vai falar mañán, Nebot, e coa concelleira esta mañán, que isto, e a xente, bueno, se acordou pan, a xente que vivía neste barrio da Milagrosa ou da Ponte, según que lle chamen, cando iban hasta o centro, que hoxe me levou exactamente 10 minutos e 4 segundos chegar ali, decían que iban a Carballo. É dicir, isto parecía que estaba no Quinto Pino, e era por esa, o sea, pola forma de desplazarse que había nese período, nese traxecto tan corto ou tan curto, pero que, bueno, a escena urbana era tan desagradable, ver as rúas estreitísimas, peligros, coches por todos os lados, tal, que hoxe en día é un paseo, teño que decir, que gracias ás actuacións que se foron facendo, bastante agradable, non? Bueno, nese mismo período que eu chamo de institucionalización, que tamén abordamos a modificación da ordenanza de circulación, que foi outra cousa tamén espectacular, porque pasamos dunha ordenanza que había que simplemente falaba de límites de velocidade, de multas, etc., unha ordenanza típica, pasamos a introducir
xa unha serie de conceptos como é coexistencia, plataforma única, normas de circulación non soamente para os vehículos rodados, sino para os peóns, para os vehículos de mobilidade persoal, que naquel momento empezaba xa a haber certo tal. Entonces, entre o ano 2017 e 2019, eu penso que con moita sorte, en paralelo coa elaboración da estrategia urbana, se aproba esa ordenanza de circulación. O artigo 23, básico, desa ordenanza que cando se declara que Carballo é unha cidade 30. É dicir, se pasa con, teño que dicir, con certa antelación a xeneralidade que hai agora, que me parece fantástica, é que a velocidade máxima en todo o casco urbán iba a ser de 30 km hora. Moitos foron moi escépticos con esa medida, non se vai respetar tal. Eu teño que dicir que hoxe en día, non vai a dicir que se respete o 100%, pero a velocidade baixou dunha forma bastante chamativa. Accidentes mortais hai prácticamente ningún, ou moi poucos, e foi unha... Bueno, aí pongo isto porque desto sí que estamos bastante orgullosos, que no ano 2008, dentro da rede, nos deron un premio pola nosa, pola labor que levábamos 5 anos, tampouco tanto, nos deron un premio entre as cidades entre 5.000 e 30.000 habitantes polas políticas de mobilidade e demais. Neste período xa se levan a cabo unha serie de actuacións moito máis planificadas, moito máis conscientes. Sobre todo actuamos moito na contorna dos colexios, tamén actuando co tema dos camiños escolares. Por exemplo, estas non as imos a ver porque nos quedan un pouco a desmán, pero esta é a contorna do colexio da Cristina. Vedes que, esta é moi chamativa. En esta, perdonade que me plalle un pouco, pero que esta, vedes as rúas da esquerda, de arriba e de abaixo, os nenos iban camiñando á escola por esa vía. O sea, é sobre todo que un centro, se non me equivoco, Milagros, de educación que hai... Un centro de educación e que había chavales tamén con... Efectivamente, entonces, había un perigo evidente, os autobuses parados ali, aquí non sale ningún, pero estaban aí parados, era un desastre. Entonces aí se fixo unha actuación bastante importante, que a verdade está... A parte ahora, hasta que lle gustaría moito ver ao redactor do proxecto que as cedras creceron e taparon ese muro tan, non entro que sea bonito ou feo, pero bastante potente, demasiado evidente. Estas son máis actuacións desa época. Esta é outra que tamén teño moito cariño, que é a Rúa Sol, que é o traxecto, é a rúa de comunicación da zona centro coa zona, con este barrio no que estamos, que, claro, de ir por aquelas beiras rúas que tiñan 1 metro escaso, claro, por eso parecía que ibas por aí e dicías, joder, a ver se chego dunha vez. Hoxe en día, pois eso. Outra cousa que non me podo resistir a decir é que a partir do ano, eu penso que 2017-2018, coa intervención na Rúa Ponte, empezamos a introducir de forma masiva o arboredo, nas árbores, nas intervencións. Na Rúa Valle Inclán, que foi a primeira desta época xa de planificada, puxemos as macetas, que, para aquel momento estaban ben, pero, a mí non me acababan de convencer, e eu teño que dicir que está aí o concelleiro de servicios, para dicilo, e máis o enxeñeiro, que insistí moito, e algúns máis insistimos moito na necesidade de introducir o arboredo, e agora creo que se está pensando xa en facer un inventario que, unha evolución importante. Máis actuacións, máis do mesmo. Aquí xa vou a comentar, aquí hai unha actuación que... Desta traigo, en vez de unha foto 3, porque estamos moi contentos, é unha actuación que se chama Rúa Bos Aires, están aquí as redactoras dese proxecto, un proxecto moi bonito. Era unha rúa tamén bastante siniestra, e introduxiron un concepto novo que era o que se chama Pracet, ou algo así, que é convertir zonas que antiguamente estarían destinadas a aparcadoiro, pois en zonas de estar para os veciños, con tal. O sea, como vedes, o concepto, o cambio é esta zona onde estamos agora. Vedes a esquerda, isto era o que era o entorno deste edificio. Era, aparte de espantoso, moi perigoso. Vir hasta aquí, porque había que cruzar a zona da Milagrosa a ver se non te atropellaban. Cales son das actuacións que imos a ver hoxe, o que vades a ver dunha forma masiva?
plataforma única, ou apostamos dunha forma prácticamente, exceptuando algunha vía estruturante, por exemplo, Rúa Perú, bueno, que é unha vía que ten un tráfico bastante intenso, entonces aí mantemos a beirarrúa distinta tal, unha beirarrúa moi importante, con uns anchos moi importantes, pero tamén con árbores, con zonas verdes, etc. Pero é aposta, sobre todo, dunha forma masiva pola plataforma única, introdución do arboredo, cando podemos eliminamos ou minimizamos hasta o límite as plazas de aparcadoiro dentro da mesma tal. Aquí aproveito para decir que tamén a partir do 2016, 2017, non sei exactamente, pero tamén empezamos a facer os aparcadoiros de proximidade, chamamos máis que disuasorios, son aparcadoiros de proximidade a través de acordos. Non sei se mañán os acordos como dato, que vai explicar mañán seguramente a concellera, tampouco lle quero pisar a charla a ela, que, bueno, pois que en definitiva é crear zonas de aparcadoiro importantes en zonas moi centrais do casco urbano, aquí non hai distancias, e quitar esos aparcadoiros das rúas. Na actualidade hai unhas 2.500, máis ou menos, 2.300, 2.500 plazas de aparcadoiro, é dicir, aquí se pode aparcar de balde e sin problema cerca de todas as zonas comerciais, etc. Bueno, máis actuacións, máis do mesmo, non? Esta xa é unha actuación que é a última que imos a ver hoxe, que é a zona dos baños vellos. Aquí únicamente comentar que de forma entre o que a estrategia urbana e as actuacións, os proxectos de urbanización e as actuacións, fixemos un documento que tamén eu penso que foi importante, que era como era unha zona con unhas condicións bastante homoxéneas, a zona que chamamos os baños vellos é porque o contorno do balneario, non? Aí onde estaban os antigos baños vellos, e entón se fixo, como era unha zona homoxénea, e queríamos que, inda que os proxectos se fixeran de forma por distintos técnicos e diferidas no tempo, pois o que queríamos era que houvese unha certa unidade e un análise previo de cales zonas había que peonalizar, cales non e por qué. Aí peonalizamos o triángulo do centro, quitamos os coches de repente. Repercusión e contestación social, cero. O único xente que lle deixes os accesos aos garaxes onde os hai o mellor posible e punto. Pero nin houbo, porque claro, pensade que hai algunha rúa que tiña doble dirección, aparcadoiro tal, e agora de repente peonil dun día para outro. Problemas, cero. O sea, o modelo está moi asumido, penso eu, que pola población. E nada, esta última actuación que imos a ver hoxe, antes de ir ás tapas que decía Pan. E despois o único comentar como colofón final que no ano 2019, non? Creo que foi que nos deron a subvención o 2018, non me acordo, bueno, non recordo. O Ciclando, porque era dos FEDER de 2014-2020, a orden é... Bueno, é igual. Ciclando fixo a solicitude en agosto de 2019, o sea, entonces febreiro, marzo de 2020. Gracias a unha serie de cuestións previas, a que tiñamos cousas entendendo cousas que vender, que tiñamos o plan de mobilidade, que naquel momento nun acordo plenario tuvemos que chamarlle PEMUS, porque era a linguaxe que empleaba o IDAE para as súas subvencións, etc. Conseguimos unha axuda moi importante de casi 2 millóns de euros, cerca de 2 millóns de euros, e demos un paso máis, que intentar convertir Carballo tamén nunha vila ciclable, a través foron creo que 18 kilómetros de vías ciclables, con 9 actuacións que non vou entrar a explicar, mañá se explicará Milagros e tal, e bueno, este é un plano que, como isto non o ímos a ver, son as actuacións. Tamén foi unha cuestión, a verdade, que moi agradecida, non? Hai vías de todo tipo, hai vías, aquelas da esquerda, pois, bueno, como esas subvencións iban ligadas a emisións baixas en carbono, pois non é facer vías de paseo, sino o que fixemos foi comunicar o centro urbán da vila, onde estaba a Plaza do Concello, co polígono industrial, acceso a un colexio que está na periferia, etc. O sea, o que
intentar que non dunha forma inmediata, pero ao largo do tempo se produza un cambio modal tamén no acceso ao traballo, á escola, etc., e o emprego da bici. E entón hai actuacións pois que son como as da esquerda, que a de arriba, que é un pouco ese acceso hacia o polígono, que son máis urbanas, ou esta de aquí, e hai outras pois que son de tipo pois máis natural. Hai unha moi bonita, que non sei como non la tragaron, que é o acceso a Razo, que é unha vía, esa é, hai que dicilo, é unha cuestión máis ben turística, non? Pero, bueno, creo que están sendo moi ben acollidas e utilizadas pola poboación e nada máis. Xa metei en rollo de abondo, agora a ver se podemos, non sei, veremos estas, eu o que intentei no momento de diseñar o traxecto que imos a ver é que ver un pouco, os vou a explicar un pouco, non explicar, que vexades sobre a marcha as distintas actuacións, porque a verdad é que teñen distinto carácter. Ao final, ahora están todas integradas, pero o carácter dunhas e doutras é bastante diverso. Nada máis, gracias pola vosa atención e por aguantar este rollo que moito xa me tedes escoitado máis dunha vez, e nada máis, moitas gracias. Bueno, pois eu igual me sumo tamén. Sí, hola. Vou acercar un pouco máis aquela. Pois eu tamén me sumo ao agradecemento da organización por haberme invitado e agradeceros a vosa presencia tamén. Bueno, eu que vou facer agora é falar do ciclo da auga, da visita tamén que vamos a facer agora, poñer un pouco a visita en contexto e tamén preparar un poquinho a intervención de Benigno López, que é o xefe do servicio de auga de aquí da empresa Gestagua para Carballo. Entonces, como vos decía, vou falar un pouco do abastecemento, do saneamento, e centrarme un poquinho tamén na etapa do Bardoso e na dar de Carballo. Bueno, a etapa é a estación de tratamento de auga potable e a dar é a estación depuradora de aguas residuais. Déxame... Ah, ok. Vale, entonces... Aí está. Como ben Alfredo fixo na súa exposición explicando cando naceu o Xerme da parte de mobilidade, nós tamén tivemos un comenzo que é no ano 2008, a final do ano 2008 empezase a madurar a idea de facer un plan director do abastecemento de auga que se conclúe cun contrato e faise o plan director do abastecemento do ano 2009 que gracias a esa planificación esta mañán tamén algún dos ponentes falou da necesidade de planificar. Carballo eu creo que está facendo moi ben a nivel do sector do ciclo de auga, temos o plan director do abastecemento do ano 2009, actualizámoslo no ano 2014 e fixemos tamén o plan de saneamento o plan da seca no ano 2000. Co plan director do ano 2009 xa trazamos un pouco as liñas hacia onde queríamos ir, identificamos cales eran as necesidades e gracias a esa planificación conseguimos unha subvención europea de casi 5 millóns de euros que deron lugar ao nacemento da etapa do Bardoso, que é a segunda captación que temos. Desa segunda captación trasládase ao Concello por parte de Augas de Galicia un desaxuste na planificación. Contábase con conseguir unha dotación de 220 litros por segundo, 120 que temos actuais de captación no Anllóns e 100 no Bardoso, pero Augas de Galicia dicenos que non, que a captación máxima que podemos ter dos dous sistemas é de 170 litros, que individualmente sí que podemos captar 120 ou 100, pero que entonces, debido a ese parámetro,
temos que modificar o plan director, cambiar os parámetros, e no ano 2014 decidimos modificar o plan director do abastecemento para actualizalo ás novas condicións que nos establece Augas de Galicia, e tamén decidimos contratar o plan de saneamento e ter plans para estar preparados para trazar, digamos, unha guía, un camiño hacia onde dirixirnos e saber o que temos. Gracias a esos plans que temos, pois agora permítenos facer proxectos anuais para mellorar as infraestructuras en base aos plans e en base á dotación orzamentaria que temos no orzamento municipal. Entonces, no que se refire ao abastecemento, pois temos aí unhas fortalezas que acabo de agora falar un pouco, que a Carballo agora dispón dunha doble captación. Se falla unha, pois temos a outra, porque agora temos interconectados. Gracias á planificación, gracias ao plan da seca, originalmente a captación do Anllóns e a captación do Bardoso, que están en dúas concas separadas, pois estaban simplemente a captación do Anllóns estaba conectada ca do Bardoso, pero a do Bardoso non estaba conectada co Anllóns. Fai uns anos, creo que foi no 17, houve un vertido de fecais no Anllóns. Cando analizamos a auga antes de captar, había unha carga microbiolóxica moi importante e non pudemos captar e non pudemos depurar. Entonces tivemos varios días sin poder captar do Anllóns, gracias que tiñamos o depósito cheo, un depósito de 10.000 metros cúbicos, pois aguantamos hasta que as condicións do cauce do Anllóns melloraron. Pero iso puxonos sobre alerta, entonces, gracias ao plan da seca, fixemos este ano unha infraestructura bastante económica, en función ao que normalmente sempre falamos en temas de auga, con 100 e poucos mil euros, agora temos interconectados. O que fixemos foi conectar o depósito do Bardoso co depósito de auga tratada da etapa do Anllóns. Entonces, cando temos un problema na etapa do Anllóns, o que facemos é mandamos auga do Bardoso ao depósito de auga tratada do Anllóns e coas bombas que temos da etapa do Anllóns bombeamos o depósito para iso. Entonces, así, desa maneira, pois temos solventado un posible fallo no que son as dúas fontes de alimentación das captacións, que son o río Bardoso e o río Anllóns. Outra das fortalezas que temos e que nos ven dado, isto creo que debería ser un exemplo para todas as captacións que captan directamente, por iso poño aquí e resalto, que é que cando se contratou por parte do Concello o proxecto da ETAP do Bardoso, fíxose un proxecto cun concurso de ideas. Houve unha idea que era construir un depósito de auga bruta para poder acumular auga directamente do río sin aspirar. Isto, poñendo un contexto, resulta que do Anllóns capta a Laracha tamén. E Laracha capta, as bombas son moi potentes, son bombas de 340 metros cúbicos hora, son bombas que aspiran moito. Entonces, que pasa? Cando Laracha capta pola noite. Por que? Porque a enerxía pola noite é máis barata que polo día. E entonces Carballo tamén quere captar pola noite, porque por sistema de eficiencia, pois, se captamos os dous nesta época estival, secamos o río. Non somos capaces de manter o caudal ecolóxico. Entonces, esa idea que planteou unha enxeñería que non ganou o concurso dun depósito de auga bruta, creemos que é unha idea moi boa, que se pode trasladar a outros proxectos, de maneira que, por gravedade, durante as 24 horas do día está acumulando auga. E nós captamos, despois Benito vai entrar máis en profundidade nas horas de captación, como varían e demais. Entonces, nós non aspiramos directamente do río, entonces o cauce non se resiste. Non se resiste tanto, unha décima parte do que sería aspirar directamente. Outra das fortalezas que temos é que establecemos, como temos instalacións de tratamento de augas residuais, augas arriba, que a veces veñen con carga orgánica, pois decidimos pretratar con ozono para evitar os trialometanos. Estamos agora traballando, aínda que, como podedes ver, aquí non hai botellas de auga embotellada, porque Carballo entende que a auga que producimos é a auga que hai que beber. Un metro cúbico de auga en Carballo costa €1 e pico,
non vou entrar, un euro 20 de por eso, por 1,24 €, pero bueno, non lle había posto as actualizacións do IPC, por eso non quixen decir ese foi o contrato, efectivamente. Entonces, o metro cúbico de auga do grifo que vemos aquí, que pretendemos que os carballeses sigan bebendo, pois costa 1,24 €. Unha botella de 1 litro embotellada pois costa 50 ou 60 céntimos. Canto costan 1000 litros? Entonces, ese é o que quere Carballo, que a xente beba, entendemos eso como unha fortaleza. De eso estamos traballando ahora cunha mellora no sistema de filtración para intentar cambiar o que é o sistema de filtrado para introducir un componente nova que o grupo Saur, non? Ten implantado xa entonces en moitas plantas e que nós queremos sumarnos eso. Nós estamos dando cobertura ao 84% da poboación en abastecemento, tendo máis de 300 núcleos de población. Falabas esta mañá da complexidade que temos cando tes un núcleo moi disperso, un concello moi disperso. É complexo darlle o servizo a todo o mundo, pero estámolo conseguindo. E como debilidades, poño debilidades, pero máis ben diría oportunidades de mellora. Entonces, a nosa etapa do Jones pois é unha etapa que está, que é un poquinho máis antigua, aínda que xa fixemos modernizacións, pero entendemos que deberían ter as fortalezas que ten a do Bardoso, que é unha planta máis modernas. As pérdidas na rede son o 27%, fixen unha pregunta esta mañán respecto a este apartado, porque nós creemos que temos unha moi boa rede, estamos traballando, estamos sectorizando, temos xa moitos sectores creados, ahora estamos empezando a microsectorizar, temos unhas pérdidas, digamos, co índice que establece Augas de Galicia na Lei 9/19 do 27%, auscultamos permanentemente a rede, estamos traballando neso, como ben decía esta mañán Rogerio, a nós o 80% non nos mete medo. Dice, o que nos mete medo é a transparencia e que todos miran igual. E nós igual, creemos que temos unha boa rede, temos fibrocemento, moitos kilómetros, todas as actuacións que estamos facendo no Concello a través da iniciativa política van na reducción do fibrocemento, eso. No referente ao saneamento, pois, igual que no saneamento temos moitas fortalezas, temos edares e máis ebares, que son as estacións de bombeos modernas, e as que non eran modernas modernizámolas no ano 18, introducimos melloras electromecánicas en todas dispoñen de unha eficiencia energética con variadores de velocidade por frecuencia, todas están dotadas con rexas de desbaste automáticas, e damos cobertura ao 93% da poboación. Este número chocaravos con 95% que dixo esta mañán Judith, pero Judith estableceu un número en base á nosa rede con un buffer de 50 metros que é os 50 metros son esas casas, ao facer o buffer, esas casas, digamos, están obrigadas a conectarse. Nós todavía temos casas que están dentro do buffer dos 50 metros que non están conectadas. Por iso ese é o dato, esa diferencia, que é o 93%, que nós sí que temos ese dato é real, pero en todo caso, un concello con 17 parroquias, 313 núcleos, ca nosa orografía, con 93% da poboación conectada ao rede de saneamento, creemos que é un éxito total. Podería estenderme máis sobre o que dixo Joaquín Suárez esta mañán acerca do drenaxe, pero, bueno, non é o caso porque estamos para falar destas dúas instalacións que vamos a ver. En canto a debilidades, pois, bueno, gustaríame que houvese alguén de Augas de Galicia aquí hoxe, porque dicía que nas ponencias de Poñemán dice que hoxe éramos moi políticamente correctos. Entonces eu aquí tamén quería volver a incidir en que temos unha edade de Carballo, que temos un reactor biolóxico que non podemos manter nas condicións que se deberían manter, porque se vaciamos nas dúas liñas que temos, se vaciamos cáisenos un muro á mitad, entonces, bueno, eso.
Podría mellorarse o espesamento de fangos, a edar de Carballo é a única que temos ese un poquinho peor neste aspecto. Estamos xestionando as pluviais, cada actuación que facémola con rede separativa, estamos intentando xa poñer nas pluviais e nas actuacións que poñemos tanques de tormenta, como falaba Joaquín Suárez, intentando non contaminar. O sea, o camiño que hoxe plantearon os nosos compañeiros, pois é un pouco o que estamos seguindo nós. Dalle a seguinte, por favor. E agora, como non, a última parte é a xestión. Pois a xestión, temos equipos modernos, tanto no abastecemento como no saneamento, vamos de camiño á digitalización, como ben decía Rogerio, temos implantado un sistema de telexestión en todo o ciclo de auga, abastecemento e saneamento. Exemplo de lo vai non mostrar agora Beni. Detrás desto tamén hai que dicir que hai un gran equipo humano xestionando o que é o abastecemento e o saneamento, o equipo humano de Gestagua. Eu que vivín as dúas etapas da anterior concesionaria, esta concesionaria, e que esta concesionaria tuvo que subrogar o personal anterior, pois eu teño que dicir que parece outro personal. Traballan con outra alegría, cambioulles a maneira de actuar, a maneira de... están dispostos a todo, chámalos por o que faga falta, o equipo humano é fantástico. Creo que están aí os resultados para velos e falar ben deles. Por último, hai moitas ferramentas, pero dúas delas que son o GEA e o Hermes, que nos vai agora a explicar Benigno. Nada máis, moitas gracias, cedo a palabra. Sí, no, pero... No sé por qué me ha duplicado. Bueno, pues boas tardes, eu son Benigno López, son da empresa Gestagua, son jefe de servicio aquí en Carballo. Agradecer a Facal polas súas palabras. E tamén decir que, que en Carballo, xa que é tan cotidiano hoxe en día falar da colaboración pública-privada, eu creo que isto é un exemplo, porque a verdade que o Concello é un Concello proactivo, un Concello medioambientalmente moi preocupado e que se dá gusto para traballar aquí, a verdade. Tamén agradecer aos meus compañeros de Gestagua, por suposto, porque sen eles tampouco nada é posible. Entón, ahora vamos ao lío. Ben, pois aquí agora, falamos do Grupo SOL, pertenecemos ao Grupo SOL, xa comentou por a mañá Alejandro Maceira, entón xa nos queda pouco tempo, entón non vou profundizar moito. Vamos ir un pouco ao que gestionamos aquí en Carballo. Para ir a nivel global, quero decir que aquí en Carballo gestionamos o ciclo integral da auga. Por un lado, estamos a parte de abastecemento de auga. Vou poñer un pouco en base o que gestionamos para ir despois ás aplicacións, para facernos un pouco a idea de todo o que levamos. Levamos dúas captacións, como ixo Facal, con dúas etapas, a etapa de Anllolla e a etapa de Bardoso. Levamos dous grupos de presión, 3 depósitos de agua potable, un de 10.000, outro de 5.000, outro de 300, que é o elevado do polígono. En total suman sobre 277 km de rede de agua potable e suministramos auga a máis ou menos 2 millóns de metros cúbicos ao ano. Hai anos son 9 e outros anos 100 ou así aproximadamente. Por outro lado, unha vez que a auga se trata, distribúyese aos nosos usuarios, elevase á rede de saneamento e á estación de tratamento de aguas residuais. En Carballo existen 11 depuradoras de aguas residuais e depois existen fosas sépticas tamén con autorización de vertido, que ao final xuntamos sobre 16-17 instalacións con autorización de vertido de augas de Galicia. Isto todo transportase a través da rede de saneamento sobre máis de 400 km de rede, é dicir, xa sumamos kilómetros, con 54 estacións de bombeo de agua residual. Todas estas instalacións están telecontroladas, todas teñen o seu o autómata, datalogger, estación remota, todas temos datos en tempo real e toda esta gestión resumímola en dar un servicio
aos nosos usuarios e ven optimizar pois, todos os nosos recursos, non? Vense a optimizar a cumplir a normativa sanitaria, a normativa medioambiental, cumplir cos parámetros de calidade e satisfacer aos nosos usuarios, que son os veciños de Carballo. Que supón todo elo? Bueno, todas estas instalacións ao final suman pois, máis de 1.700 equipos electromecánicos cos seus diferentes tipos de mantenimiento, preventivo, correctivo, verificacións, calibracións, ocas, mantenimientos de instalacións, falamos de obra civil, lavado de hormigós, xardiñería, cambiado de alumbrado, pintura, todo o que sea, non? Depois temos, para facer todo isto, temos os nosos recursos, ben sea recursos humanos ou recursos materiais, camión de saneamiento, furgón de inspección, cabina de fibrocemento. Ao que vou a todo isto é como se gestiona todo isto. Pois todo isto Gestagua pois, optou por unha evolución digital e intentar pois, realizar unhas aplicacións para xuntar todo isto e desde unhas aplicacións intentar gestionar todos estes recursos e leválo a cabo. Pois estas son, bueno, voume centrar en dúas, pero bueno, vou comentalas todas. Azul é a gestión de clientes, a Coel é a que leva o tema de produción e enerxía, Argos é a que nos dá os ratios de rendemento, ratios de pérdidas de auga, ratios de consumos específicos de auga por kilovatio por metro cúbico, calquer tipo de ratio que poda salir do ciclo integral de auga. E despois vamos centrar, sobre todo, no GEA e no NEO. GEA é a gestión de todos os recursos, é unha aplicación de todos os recursos, e o Hermes é todas as instalacións que temos telecontroladas a donde van a información. Entón, vamos a empezar polo GEA, vou cambiar, agora vou entrar en real, que non é unha presentación. Ben, esta é a nosa aplicación GEA. Estas aplicacións utilizar Gestagua tanto para cidades de 400.000 habitantes como As Palmas, como en Carballo que ten 30.000, ou en poboacións que poden... Espera. Saliuse de PowerPoint. Sí, saliuse. Podes duplicar a pantalla? Eu estou tendo que duplicar el. Pois duplica ti. Oye, enchufamos o Ten escritorio. Sí. Escritorio, botón derecho. Botón derecho, Sí. Ahí estamos, correcto. Tens que decir que sí ou que que? No, duplica. Sí, espera, a ver. No, te lo duplico allí. Le diste, dale para abajo. Espera, a ver. Mostrar, no, duplica. Ah, duplicar en estas dos. A ver. No, mostrar únicamente en una. Dale, duplicar esta. Estas dos, sí, a ver. Si lo coge. No. Conservar cambios. Sí, ahí está. Ahora. Perdón, Vale. Ben, esta é unha aplicación, é GEA, que é gestión eficiente, chamamos gestión eficiente de agua, pero é GEA. Esta é a aplicación que utilizamos para a gestión de activos lineales. Activos lineales que chamamos ya redes de abastecemento ou ben a redes de saneamento. E ben os activos puntuales. Os activos puntuales chamamos o que é todo tipo de instalación, equipos electromecánicos, édares, bombeos e todos os elementos que compoñen esas instalacións. Ben, por exemplo, as redes, que nos vamos aquí a activos lineales, pois esta é a gestión do día a día, é dicir, isto teño acceso eu, teño acceso os compañeros electromecánicos, os encargados, os administrativos, calquer personal de Gestagua. Ahora mesmo estaríamos vendo a rede de abastecemento de Carballo, este é o Concello de Carballo, vemos o abastecemento, todo chegaría aquí a esta parte da costa, de Razo, Pedra do Sal, que se ampliou a rede, o carco urbano de Carballo, bueno, estaríamos utilizando a rede de abastecemento de Carballo. Esta aplicación ten unha serie de bueno, podes imprimir, podes dibujar, podes pasar a AutoCAD, podes a rede, podes facer perfiles, podes facer, por exemplo, consultas de Dun corte de auga. Dun corte de auga ou dunha consulta dunha conducción, por exemplo. A se carga ben, porque ahora se vai a ver. Perdón. Aquí mostrame este trazado, que é unha fundición dútil de 150, cando foi instalada. Bueno, se pinchamos nunha válvula, pois dimos tamén información da válvula, tipo de válvula que é,
válvula de comporta, capuchón, bueno, características dese elemento. Podemos facer, por exemplo, un corte de auga. Se decimos, bueno, se teño unha avería aquí, que dúas chaves teño que cerrar, e que zona me quedase agua. Se poño mostrar o informe, mostraré que abonados quedan sin agua, en que zona está, non? Pódese comunicar. E non só os operarios de Gestagua, sino todos os que temos acceso, Sí, bueno, tamén a través do móvil tamén podemos ter acceso a todas as informacións. esta aplicación teñen acceso a calquera personal municipal ou a quen desexe ter acceso a... Exactamente. É dicir, non... O que falaba antes Rogerio da transparencia, pois aquí basámonos nesto, todo o que facemos nós está acceso a calquer concelleiro, técnico, calquera persona que solicite este interesado. Bueno, aquí hai moitas máis funcionalidades que agora non veñen ao caso porque non nos daría tempo, para explicar así que un pouco por encima como funcionaría. Tamén podemos ver, por exemplo, se vou a capas, así podemos ver dunha simple visual, por exemplo, de todo o concello como está sectorizada a rede. Cada sector que vemos, cada color que vemos é un sector da rede de abastecemento. Podemos imprimir tamén así, ou podemos facer información sobre ese sector, facer os kilómetros de rede que hai, que tipo de material. Bueno, é igual que a rede de saneamento. Isto tamén é importante porque eso que vedes aí que estás autorizado, estás alimentado desde dous puntos diferentes, un depósito a 215 metros e outro a 170. Se nos equivocamos ao abrir unha chave que non debemos, pois rebenta todo, porque o fibrocemento temos, falaba eu antes do fibrocemento, temos cantos kilómetros temos, Beni? 34? No, 24 kilómetros. Que quere dicir? Que o fibrocemento aguanta 6 kilos como moito. Se nos equivocamos, abrimos unha chave que non debemos, reventamos todo. Entonces, por eso é importante ter unha xestión, unha digitalización, como dice el. Falando de transparencia tamén, perdona que che diga, nós temos unha empresa contratada, unha auditoría. Hai unha empresa externa que está facendo unha auditoría constante de todo o ano e ten acceso a todas estas explicacións. Ben, por exemplo, depois teño, isto é referente a redes, por exemplo, depois a activos puntuales, é onde vos decía que onde temos todo, aquí están metidas o 100% das instalacións de Carballo, xa sean fosas sépticas, ou a EDAR da Cepeira, que é unha EDAR do ano 97, ou a TAP de Carral, que é a máis nova, que é do ano 2016, bueno, pois iso marcha 16 e acabou sendo 2015. Están todos os tipos de instalacións. Aquí o que facemos de Gestagua, pois, é inventariar todos os tipos de equipo, xa sean electromecánicos ou de obra civil. Estes tipos de equipo, o que se genera é unha ficha, nós temos o árbol de procesos así colocado por captación, carbón de circulación, eso cada un tamén fai un poquinho como prefiera. Creamos, por exemplo, impulsión, unha bomba de auga tratada, pois vimos aquí, entramos na bomba, por exemplo. Esta bomba ten a súa ficha, temos aquí unha foto, tería, por exemplo, cargada a documentación de manual, placa da bomba, o que queiramos cargarlle aquí, non? Proveedor, o que nos queiramos. Históricos, datos técnicos, componentes da bomba, despieces, mantenimientos todos realizados. É algo moi importante, os mantenimientos programados. Isto sí que vou parar aquí un pouco. Mantenimiento programado é ese mantenimiento. Todo o equipo que se implementa aquí, se lle fai un análisis de modo de fallos e efectos, que iso é mezclar o que é a criticidade, a severidade e a frecuencia con que pode ocurrir un fallo. Con eso, nos facemos un mantenimiento a un equipo, é dicir, ese mantenimiento pode salir mensual, bimestral, trimestral, semestral, anual, e eso metes aquí. É dicir, o ANFE está aquí, aquí é onde facemos o seu análisis, e saldríanos, pois, isto que poñemos aquí, pois, cada 2 anos teño que facer isto, e cada ano isto, a este equipo, non? Outros equipos, pois, tendría que facer outras cousas. Por exemplo, hai equipos que se facemos mantenimento nós, pero hai outros que son por ocas, que teñen que ser externos. Por exemplo, ahora a EDAR que vamos ir, a Cepeira, por exemplo, ou, por exemplo, o Centro de Transformación. Tamén dase de alta aquí como outro equipo máis, como se fora... As barandillas temos las dadas de alta, é dicir... Ui, non sei que fixe. É dicir, temos todos os equipos aquí dados de alta, xa sean barandillas, luminarias, extintores,
arneses, todo, para a revisión de... Todo está aquí, quero dicir, todo queda aquí inventariado, todo está aquí ordenado, todo está aquí, salta cos seus avisos. Cando se temos nos unha programación dun ano, se facemos noso mantenimiento, dentro dun ano saldrá o aviso de que hai que facer outro mantenimiento. Ese aviso cóllese, este é o centro de transformación, sabéis? Pois ten os seus datos técnicos, os mantenimentos todos que se fixeron, e os mantenimentos programados son por OCA e outro por revisión anual de empresa externa. Por exemplo, en datos básicos, en documentos, estarían os certificados para cando temos auditorías, entran aquí e os ven eles sin que estamos continuamente sacando o papel. Por exemplo, se sale un aviso, o aviso saldría, por exemplo, aquí ahora mismo todos os traballadores están non utilizan papel, teñen tablets. Entonces, por exemplo, se salta un aviso de revisión do que sea, do centro de transformación, isto tamén está en real agora, é dicir, isto é o calendario noso de traballo, se salta un aviso, a ver se me carga, a rede vai ben para streaming, pero para a aplicación de Gestago ten moitos datos. claro, por exemplo, estes son avisos que me saltan, ves, avisos de mantenimiento que me saltan aquí, se collemos un mantenimiento, programa o meu, para mañá, collo aquí, e salta, aquí, bueno, meto os meus datos, o meu coche, o meu vehículo, os recursos materiales que vou utilizar, doulle a aceptar, a confirmar a planificación, e mañá pola mañá, cando entro ás 8 da mañá, apareceme na miña tablet para cumplimentar. Todos os traballadores saben o que ten que facer o día seguinte. De todas formas, a relación personal nunca se debe perder, e as instalacións hai que ir, eso sempre, vamos. Bien, isto é GEA, non? Así de maneira global e de maneira rápida. Aquí podo utilizar, por exemplo, os avisos que teño generan O3, aquí podo facer consultas de hotel, de reparacións, un pouco todo, non? Canto tempo teño? Pouco, Por exemplo, unha orden de traballo, unha reparación, vamos a poñer, bueno, está un ano, vou poñer menos. Si un hotel, vale, si un hotel, orden de traballo, ten razón, Facal. Facemos un exemplo de consulta, ahora que estamos aquí, facemos un consulto, por exemplo, abastecimiento, reparacións, cantas averías de agua tuvemos, a ver. Pois temos estas todas, desde as fechas que seleccionamos, se ido a seleccionar, podeme facer un mapa de calor, e vai marcando el as zonas onde tuve máis averías. Isto axúdanos a nós. Isto é algo para perfilar a desarrollar o... Claro, cando vos decía que facíamos proxectos de mellora anualmente en base a disposición orzamentaria que temos, pois en base a estes mapas de calor e sabendo onde están, digamos, os puntos débiles da rede, pois permítenos facer proxectos de mellora de abastecemento anualmente ou de saneamento, como queiramos. Ben, esta é a aplicación, digamos, GEA, non? É a aplicación de activos lineales puntuales de mantenimiento, por decirlo de alguma forma. Depois temos a outra aplicación que é Hermes. Esta aplicación, digamos, que é a aplicación onde todas as instalacións ben tuvesen un autómata, ou ben o puxemos nós, ou ben o gestionamos a través dunha estación remota, ou dun sector que instalamos un data logger. É dicir, calquera instalación que hai aquí en Carballo está telecontrolada. Recibimos a información en tempo real, esa información podemos recibir cada minuto, cada 5 minutos, cada 10, cada 15. A sobreinformación é un fallo, entonces, bueno, cada un require o que é necesario. Esta aplicación permítenos consultar en tempo real, pois calquer, por exemplo, a etapa do Carral que vamos ver agora, a etapa do Carral, por exemplo, recibimos todas estas informacións. Imaginadvos, todas estas informacións, pois pode entrar, por exemplo, aquí poden facer unha consulta dun, xa o nombre, dun equipo calquera, eu que sei, este mesmo. Trabajo diario de bomba lavada número 1. Pode ir ao histórico e dicir, veña, pois, este día cando trabaches, pois este día trabaches unha hora e este día outra. Podo facer un gráfico, podo ir a cada 15 minutos, bueno, depende que información sea, non? Depois pode ir, por exemplo, estas informacións, é dicir, calquer bombeo, onde están os bombeos, por exemplo, os bombeos de agua residual, que temos 54, que hai moitos, calquer bombeo ten toda esta información tamén. Entonces, eu con esta información gestiono, é como un Excel, pero en grande, vamos. Ti generas gráficas, generas informes, generas o que queiras, sinópticos, mapas
do Concello que as instalacións e ti marcas unha alarma onde que cando ten un fallo ese equipo. É dicir, por exemplo, poñemos un sinóptico as airas, por exemplo, este mismo. Por exemplo, este bombeo o das airas está ahora, actualizou ás 5 menos cuarto, podíamoslo actualizar a esta hora, vemos o nivel que ten, vemos que está, que están as dos bombas paradas porque está a nivel baixo, se tuvera un pouco máis alto estaría arrancado. Dinos, por exemplo, podemos consultar os alivios, se aliviou estes días, que ao mellor choveu moito e aliviou, neste caso non aliviou, está ben que non estuveramos de aguas, porque senón... Non estou conforme co meu compañeiro. A ver, os alivios son importantes. Falábamos antes dun episodio do Anllóns que tuvemos que parar a planta do Anllóns durante 3 días. Nos augas arriba do Anllóns temos un bombeo que é o bombeo da Ardeberto que é o da carretera, e temos a depuradora Samiro. E témolas xestionada. E botábanos Sanidade e Augas de Galicia botábanos a culpa a nós, que había aliviado o bombeo. Entonces nós demostramoslle que este episodio foi en outubro, e demostramoslle que o último alivio había sido en maio. Ao final resultou a ser a Edar de Laracha, pero gracias a ter esta información, a ter telexestionado, nós demostramoslle que non habíamos ido nós. Por tanto, a veces que alivia é importante. Sí, bueno, por exemplo, este ano vemos... Porque se non podían dicir, estás tropeado, non alivia nunca. Sí, podemos ver ás veces que aliviou este ano, non? Vámonos é así con calquer equipo, é bombeo ou depuradora. Xa vedes que non alivia moito, que están ben calculados e ben dimensionados. Hai uns que máis, outros que menos e outros que nunca, vamos. Sobre todo en artes, non? A ver, gústame incidir en esta zona porque saliu hoxe co tema esta da lei 1/2022 de que a rede ten que chegar o que ten que chegar. Dice, eu ríome. Por qué? Porque nós temos aquí en Augas de Galicia, aquí en Galicia, especialmente en Carballo, eles debían saber, no rural é moi complexo. É moi complexo saber, a xente ten a súa casa, sobre todo nas zonas máis vellas, teñen a súa casa, teñen a súa eira, por chamado de unha maneira, recollen a auga pluvial que chega a súa eira, que cai dos tellaos, recollen a súa fosa séptica de sempre. Cando pasou por o lío ao tellado, tiñan a arqueta de recollía todo, aquí va a fosa séptica, e ora anularon a fosa séptica e ven ao alcantarillado. Dille ti agora que teñen que sacar as pluviais do tellado que viñan daí, e que ten que facer reformas dentro da vivenda para cambiar o que tiña que para facer unha separativa. Está ben, o papel aguanta todo, pero logo atopámonos coa realidade. Ben, outra opción... Vale. Comentar solo respecto, o que falamos pola mañá, nós aquí respecto ao rendemento sectorizouse a red, temos máis de 20 sectores, ainda temos 4 pendentes de dar de alta aquí. Por exemplo, os sectores tamén os temos todos telecontrolados. Estes sinópticos son feitos a demanda, isto pode facer cada un a súa maneira. Dinos que tramo de red C, dinos que rendemento teórico ten agora, os caudales mínimos, o volumen diario, podemos consultar a presión dese sector. Fala das pérdidas deste tema, como eres capaz de detectar as fugas? Sí, as fugas aquí detectanse, por exemplo, cando o caudal mínimo diario, por exemplo, este que temos aquí, temos casualidade que este é cero. Normalmente non é cero, que é cero con algo ou con algo, depende de cada sector. Se temos un caudal mínimo de 0, por exemplo 0, e mañá temos 9, non é normal, aí tes unha pérdida. Normalmente modificas a presión, depende o diámetro desa conducción, e a partir de aí van os nosos compañeiros buscando cos correladores e geófonos as averías. Pero primeiro, claro, onde se detecta é aquí. Isto todo pode mandar alarmas ao correo electrónico, aos móviles, un pouco a todos. E aquí aparte temos diferentes ratios que son rendimientos por trimestre, acometidas que hai, que tipo de material hai neste sector, neste en concreto só hai polietileno, que tipo de contador, os volúmenes diarios, os KPIs, que estes KPIs van a outro programa que se chama Argos que comentei antes, o índice lineal de pérdidas, é dicir, podemos sacar de aquí casi calquer ratio que queiramos, non? E analizando, isto é un pouco en función da demanda de cada operador ou de cada técnico. Despois así, por falar un pouco máis, podemos ver outro gráfico, un dos depósitos, por exemplo, os depósitos de Carballo.
ver o do depósito de xixo branco, por exemplo, bueno, o general ou de xixo branco, ver como está funcionando ahora, que nivel ten, que canto lle está entrando, cando está entrando da tabla do carral, que nivel ten, como evolucionou, se pulso aquí, como evolucionou a gráfica do nivel. Bueno, aproveitando que estou aquí, que tamén é algo importante polo tema da plan da seca, sí que é importante que entre aquí, polo tema dos niveles do río. E aquí podemos tamén conectar os niveles do río. Podemos ver como a partir de o xeo 28 de setembro, pois a partir onde empezou a chover, pois xa vemos como o nivel, por exemplo, do Anllóns, pois pasou de 25 centímetros, pois bueno, a 45 que tuvo aquí en unha punta, ahora se non chove empezará a volver a baixar un pouquiño, pero bueno, pero non creo. E bueno, moitas gracias pola atención. Manolo, se me dices solo un pequeno apunte, porque sí que falamos de eficiencia energética, falamos de mobilidade, falamos do tema da auga. Creo que hai unha cousa moi importante que falamos das tres ocasións, non? Dos tres temas, que é a planificación, non? É básico ter un documento base, unha estrategia sobre a que planificar todas as medidas que se toman, non? En eficiencia energética falamos de auditorías de alumado público de edificios que están feitas. En mobilidade falouse da estrategia de mobilidade e incluso de algún plan director, plan especial para zonas en concreto. E no tema de augas, pois falouse dunha estrategia de plans de seca, non? Entonces, creo que é moi importante, sobre todo xente dos concellos que estades aquí, que é básico ter unha planificación, porque si está claro que se poden acometer as medidas todas de xeito independiente, según van surdindo problemas e tal, pero se queremos ter unha boa solución, unhas boas instalacións, un bo concello, un concello ben xestionado, é importantísimo ter esa planificación, non? Por iso creo que é básico sempre empezar con unha estrategia e seguir con ela. Mira, pero últimamente unha cousa que tamén se me quedou no tinteiro, que é moi importante, que é a entente entre a parte técnica e a parte política. Evidentemente todas estas cuestións que estamos levando a cabo, o plan, a estrategia, o cambio de modal, etcétera, etcétera, os técnicos podemos tomar algunha iniciativa, podemos ser seguidistas, podemos ter máis ou menos formación e axudar, pero evidentemente quedouseme no tinteiro e é importante decir que se a parte política non tira pa diante, o resto non hai nada que facer. Os que volvades mañá non deixedes esas cousas porque hai unha charla, bueno, unha reunión aquí agora ás 8, co cal non deixedes as cousas para mañá, vale mellor as levades e as volvedes a traer. Vale.